Ai, 4 e 5 minutos da tarde, nun momentiño falaremos de herdanzas, un tema que nos afecta a todos e a todas en maior ou menor medida, pero agora temos que falar de historias, desas historias fermosas que nos emocionan. E hoxe, Lamela, queremos contarlles a vostedes a historia de Encarna. Encarna é unha muller de 64 anos que dende os 14 entregou a súa vida ao colexio Compañía de María de Santiago de Compostela. Ni máis ni menos que 50 anos de entrega, 50 anos que a comunidade educativa quixo recoñecer a través dunha emotiva homenaxe cargadiña de aplausos e de moito agarimo. Hai persoas que non só traballan nun colexio, senón que fan del un fogar. É o caso de Encarna. Pasou os últimos 50 anos da súa vida aquí e esta é a súa historia. Chámame Encarna Gigirei Míguez, son da Lavacolla, vim pa aquí aos 14 anos, e vou facer 65, e agora, pois, contenta, retírome. Por 2 meses estuve na limpieza, e despois pasei para a cociña. Tamén estaba internado do colegio, e despois aquí estuve na limpieza, estuve atendendo, levando os nenos ás clases, o que había que facer. Eu creo que en parte Encarna é como un puntal do colexio, non? Ela leva na Compañía de María, primeiro no internado e despois no colexio, pois 50 anos, que é moito decir, non? E sempre anda correndo dun lado para outro. Encarna é unha persoa que está sempre para nos no colexio, porque ao fin e ao cabo, ela todas as mañas no colexio, todos os días, abre a porta, está aí para nós. Eu cheguei con 3 anos ao colexio, este é o meu último ano no colexio, e é moi forte saber que para o ano que ven os alumnos xa non van a ver a Encarna polos pasillos. Encarna vai deixar unha gran pegada o día que se vaya no centro, en toda a comunidade educativa, non só no profesorado, senón tamén nos alumnos. Coñece todos os recunchos do centro, do edificio e é máis. Eu creo que se xogamos a pita cega, ela vai a ser a gañadora. Ela sempre di que entre todos facemos o cole, non? Pois iso é ben bonito. Eu creo que é o que nos deixa ela, non? O colegio para min é unha casa, a segunda casa miña. Como viviches a despedida que che fixeron outro día? Ai, foi moi emocionante, moi contenta porque é un agradecemento moi bo. E agora como vas facer a partir de marzo? Pois mira, a partir de marzo cambia a vida. Teño que aprender a vivir tamén. Emocionaste? Bueno, agora sí. É bonito. Pero é bonito, sí. Agora empezan a dicir que te van botar de menos, que te van botar de menos. Eu ainda, de momento, non o teño asumido, que marcho. Mira, esta foto foi de cando vin, que como che dixen antes, empecé aí na residencia de abaixo, era o xardín. Eu, como nunca quitara fotos na vida, pois quedei moi contenta. Este era no campo, na miña aldea, e isto foi cando fixen os 25 anos. Encarna, ben sabes que te quero, que te queremos, e que quedas, e que estás sempre con nós. O gallá, pois, sigas tan ben como hasta agora. Bueno, Encarna, en nome de todos os alumnos, queremos darte as grazas por todo o que fas por nós, por toda a túa dedicación aquí ao colexio, e imos te botar moito de menos. Un bico.